Ola, a semana pasada rematamos cos animais vertebrados e esta comezamos cos invertebrados. Na clase de hoxe veremos todas as súas generalidades. Imos aló! Anfibios, aves, réptiles, peixes e mamíferos son todos animais vertebrados, é dicir, teñen columna vertebral. E na clase de hoxe imos falar do contrario, dos animais invertebrados e das súas peculiaridades xerais. Por que se chaman invertebrados? Pois chámanse así porque non teñen esqueleto interno cunha columna vertebral coma os vertebrados. Que era o esqueleto interno? O esqueleto interno é o conxunto de osos ou cartilaxe dos vertebrados. Podes ver aquí un esqueleto interno. De que forma se reproducen os invertebrados? Son ovíparos, isto quere dicir que se reproducen por ovos. Olla na imaxe os oviños. Como se protexen do medio no que viven? Os invertebrados teñen o corpo brando ou moi brando. Algúns non posúen ningunha barreira de protección, mais outros si que as levan. Non teñen protección algunha as lesmas e as medusas. Protéxense con cunchas, as ameixas e os mexillóns. Hainos coa pel dura coma os escarabellos, son simétricos os corpos dos invertebrados? Segundo a distribución das partes do seu corpo, os invertebrados poden ser asimétricos, ter simetría radial ou simetría bilateral. Son asimétricas as esponsas. Teñen simetría bilateral cando o corpo se pode dividir en dúas metades iguais, coma é o caso das libélulas. Teñen simetría radial se todas as partes do corpo se dispoñen ao redor dun punto central,
Por exemplo, as estrelas de mar. Como se clasifican os animais invertebrados? Clasifícanse en artrópodos, moluscos, vermes, medusas, anémonas e corais, equinodermos e poríferos. Nas seguintes clases explicaremos e falaremos máis polo miúdo de cada un destes tipos de invertebrados. Ata aquí a clase de hoxe, na que tratamos das generalidades dos animais invertebrados. E agora, tócache. Investiga. Saberías dicirme que tanto por cento de animais do mundo son invertebrados? O 30, o 50 ou o 95%? O 95% dos animais son invertebrados. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!